En Galicia hai empresas que producen con identidade, porque saben que a lingua galega é parte esencial do valor que ofrecen. Esta é a historia dun modelo, dun compromiso compartido entre a sociedade civil, o tecido productivo e as institucións públicas para facer da lingua galega un motor económico e real. O Foro Enrique Peinador xurdiu hai 20 anos cuns obxectivos claros: implicar os empresarios na defensa activa do noso idioma, rompendo presuizos lingüísticos e demostrando que o galego é un valor que suma. O galego ten unha importancia trascendental na economía, porque cando se fala de economía, fálase de cultura. É difícil entender un discurso económico se se descontextualiza do lugar onde se está pronunciando. Por lo tanto, o que nós, o Foro Peinador, insistimos é que os empresarios sexan conscientes de que están nunha realidade moi concreta, nun país moi concreto, que ten sinais de identidade e que ten un ordenamento xurídico que asenta estes principios fundamentais do país. Coordinalos, cohesionalos, alentar a todos os sectores sociais a que converxan nese punto común, que debe ser un denominador común de todos, que Galicia como realidade cultural, histórica e lingüística, é unha das razóns do Foro Peinador que non é pouco. O ordenamento xurídico autonómico confírelle ao goberno galego a facultade de impulsar no seo da sociedade entidades, asociacións e organismos que cooperen nese discurso da cohesión cultural social. O foro como unha sociedade, como unha entidade que nace na sociedade civil, necesita ser apoiada igual que outras institucións son apoiadas. E para que? Porque o foro pode prestar un gran servizo, en primeiro lugar, a causa da galeguización do país. En segundo lugar, como un elemento de cooperación coa propia administración autonómica para establecer un diálogo con todos os axentes económicos e sociais do país. A galeguización empresarial como parte da responsabilidade social corporativa é contribuir á sociedade, respetar a nosa identidade e achegarse aos clientes na súa propia lingua. As empresas teñen que ser respetuosas co medio ambiente, co medio natural e, sobre todo, ser tamén moi respetuosas ca cultura do país, do territorio no que están asentadas. Básicamente, esta é a definición do que é a responsabilidade social corporativa. E para concretarlo máis, se este é un país que ten unha lingua, que ten unha cultura, que ten unha definición territorial e paisaxística, o normal é que todo iso quede reflectido, xa sexa na publicidade, xa sexa nas imaxes corporativas das empresas. Non se poden utilizar imaxes corporativas que estean dislocadas desta realidade. Nos o que pedimos é que as empresas fagan o esforzo por incorporar todos os elementos singulares do país á súa imaxe corporativa e potencien esa relación cos clientes e consumidores. Porque o galego é unha pegada única que transmite autenticidade, un selo de calidade baseado na nosa forma de ser, de facer e de falar, que lonxe de pechar portas, abre ao mundo. Unha empresa ten que falar a lingua dos consumidores, ten que falar o idioma de todos aqueles que son proveedores, fornecedores. E está máis que demostrado que en Galicia o 95% entende ou usa o galego. O que está demostrado, desgraciadamente, é que as empresas obvian esa realidade e iso significa fracturar a relación que debe existir entre a empresa e a realidade e o medio. Por lo tanto, a lingua ten que ser un instrumento de comunicación.
un instrumento de comunicación cos consumidores, cos traballadores e cas propias administracións públicas. Se isto non se fai así, existe, de feito, unha ruptura da realidade, hai unha desvertebración, hai unha inconexión entre a empresa e o lugar onde está sentada. Hai empresas que hoxe incorporaron a lingua galega á súa actividade e, nomeadamente, no campo de etiquetaxe, moitísimas adegas utilizan o idioma galego como un elemento de diferenciación dos seus produtos nos mercados, tanto os locais como globais. Isto é crear marca país, isto significa aproximar os produtos aos consumidores, crear unha sintonía cos consumidores, e esa sintonía significa fidelizar uns clientes que son moi sensibles con aquelas empresas que saben que a lingua galega é un elemento que engade valor. Para continuar avanzando é imprescindible o respaldo firme das institucións, porque só a través da suma de esforzos o galego estará presente en cada proxecto empresarial do país. En primeiro lugar, a administración autonómica, porque ten competencias, é a que ten que fomentar o uso da lingua galega no ámbito empresarial, porque é a institución que ten competencias para iso. En segundo lugar, a Xunta de Galicia ten que iniciar un proceso de diálogo constante coas empresas. E ese diálogo constante ten que ser a partir dos órganos específicos que teñen como finalidade crear e impulsar o tecido industrial en Galicia. Estou a referir en concreto ao Instituto Galego de Promoción da Empresa, que é o IGAPE. Dende o valor que temos que xerar de unidade, de consenso, na vontade da promoción e uso cada vez máis da identificación do galego como algo de prosperidade, como algo que xenera economía, e ademais temos que introducir un concepto, a economía circular tamén co uso do galego. Calquera persoa, ben do Estado, europea ou de calquer parte do mundo, ten perfectamente interrelacionada o uso do galego con algo positivo, con algo que aporta valor engadido. Así que eu considero e creo, ademais, que todo o que se poida facer en relación a unha marca tan importante que leva xa asentada como unha marca de grande referencia como é Galicia Calidade, debería de apostar cada vez máis por iso. Eu estou seguro que entre todos e entre todas, institucións, sociedade civil, imos a tratar de avanzar neste tipo de decisións. E, por suposto, que dende a Diputación todo o que podamos contribuir, non só con medidas efectivas, sino tamén a xenerar e promover debate, como facemos en colaboración co Foro Peinador, que eu creo que é unha gran aliada desta casa, pois vai a ser moi positivo para incidir nesas políticas públicas que dende as institucións podemos promover. No corazón do Salnés atopamos un exemplo do que significa medrar co galego. Adegas Terra de Asorei naceu co galego como lingua natural de traballo e como parte da súa esencia. A historia de Terra de Asorei parte de 5 familias que tiñan 6 adegas, pero sempre tiñamos claro unha cousa, sempre unha cousa que nos uneu foi, por exemplo, etiquetar en galego. Eso nos dou a pé a falar de que tipo de viño que queríamos facer e tamén que tipo de empresa. Nos queríamos xenerar unha empresa familiar que apostara pola calidade, pola sostenibilidade e xenerar riqueza en Galicia, nos Salnés, nas Rías Baixas, e ter un albariño aberto ao mundo. Hoxe estamos en 22 países con os viños de Terra de Asorei, con esas 6 As que simbolizan a nosa irmandade adegueira, esta empresa familiar. E sempre quixemos ter un reconocemento, por exemplo, a importancia da muller que tuvo na historia galega e que tuvo no traballo na terra, en manter a independencia económica familiar e tamén na muller contemporánea, porque tanto homes como mulleres non só sabemos consumir e catar un viño, tamén nos expresamos en galego como unha forma de expresarnos o noso agarimo e a nosa aposta de futuro. A súa historia reflicte o espírito da terra, a irmandade, o esforzo colectivo e a aposta por un produto de alta calidade con sinal de identidade propia. Terra de Asorei é o resultado de practicar algo que facemos os galegos. Terra de Asorei é irmandade entre varias persoas que queremos ter unha empresa familiar
e desde os Salnés, desde as Rías Baixas, xenerar viños de calidade e xenerar riqueza. E o normal, se nós falamos en galego, nos reunimos, discutimos, catamos, planificamos o futuro falando en galego, noso viño ten que ter ese idioma. Sería o raro, sería o outro, pero que ademais non é algo raro, é que é moi positivo etiquetar en galego. Hoxe, no mundo, nós estamos presentes en 22 países, nunha globalización onde nos estamos facendo un pequeno oco, e o galego é unha oportunidade para darnos a conocer, para diferenciarnos ante o mundo e para poñer en valor, para dar máis riqueza. Os galegos sempre ofreceremos cousas de calidade, e que máis calidade que ofrecelo na nosa lingua e a partir desa marca en galego conocer a historia de onde se elaborou ese viño, en que terra, con que cultura. Porque nós sempre decimos que a xente que proba os albariños de Terra da Xorei polo mundo queremos que conozcan a nosa fala, a nosa cultura, a nosa paisaxe e que leven no corazón a Galicia. Porque comunicarse co mundo desde o galego como valor engadido é marca de calidade. Etiquetar en galego é a forma máis sinxela de transmitir esa marca país de Galicia. Galicia nunca vai a producir en cantidade, senón en calidade. E, ademais, darlle un valor engadido. O idioma lle dá un valor engadido porque en Nueva York, en Oslo, en Copenhague, en París, en Londres, cando abren unha botella de Terra da Xorei, eso lle dará pé para decir: esta é unha botella de Terra da Xorei que vende a Galicia do Val do Salnés, de contar unha historia. A xente detrás de algo que consumen, de algo que compra, ten que ter algo máis valor que algo que un produto. Ten que ter algo cultural. Hoxe non se bebe viño no mundo porque haya sede, se bebe viño por cultura, por conocer o mundo no que vivimos. O apoio institucional é clave para avanzar. A Deputación de Pontevedra entende que impulsar o galego no tecido empresarial é fortalecer o territorio e xerar valor engadido nas empresas. Unha labor de todos, das institucións, da sociedade, das empresas, tratar de promocionar o noso. Algo que nos identifica como pobo, como país, e se seguimos sendo galegos, é gracias ao noso idioma, á nosa lingua e á nosa fala. E, polo tanto, eu creo que temos que facer fincapé en promocionar o seu uso e tamén dentro do ámbito empresarial é moi importante e fundamental que cada vez máis empresarios, máis empresas conflúan nesta causa, porque é de todos. E, ademais, eu creo que é moi positivo non só para os intereses económicos de Galicia, sino tamén para o que somos como sociedade e como país. Porque apostar polo galego é proxectar un sinal de identidade e de orgullo colectivo. Podemos ver cada vez máis nos centros de produción, nos supermercados, nas tendas, como cada vez hai máis marcas que etiquetan, que venden e que promocionan en galego e o galego. E, polo tanto, eu creo que é para todos un orgullo, non só para os de aquí, sino tamén para as exportacións, porque cando se identifica o produto co territorio, coa terra, é fundamental para xerar marca. E, polo tanto, se hai algo que xenera marca, sin lugar a dúbidas, é o galego. Un compromiso que non é só das institucións, pois é necesaria a implicación do tecido empresarial. Os empresarios galegos que teñen compromiso co territorio, como a maioría, por suposto, que teñen ademais unha identificación do seu produto coa nosa terra, teñen que dar un paso adiante, porque o galego vai a permitirnos que xeneremos unha marca propia, que poidamos defender o noso patrimonio inmaterial, lingüístico e cultural e ademais que asociemos o mundo da empresa a través dos seus produtos coa nosa historia e co noso pasado, que é algo que todos os galegos estamos terminantemente orgullosos. Vimos dunha Galicia rural, dunha Galicia históricamente dun mundo que traballou moitísimo, que a onde fomos se nos identificou como grandes traballadores e hai algo, ademais, que identifica sempre as empresas galegas, que por onde van triunfan. Así que, polo tanto, eu lles pediría, os convidaría e lles faría, pois, causa que é moi importante que para a nosa identificación como país, como terra e, sobre todo, facendo valor do noso mercado e dos nosos produtos, que poidamos etiquetar, traballar
e, sobre todo, pois, falar en galego dentro tamén dos sectores industriais que nos acompañan e que son tan variados e que tanta riqueza xeneran ao noso pobo. Porque falar de Galicia é falar da lingua galega, e non hai mellor carta de presentación que levar o selo da terra na etiqueta. Medrando co galego, medramos como pobo, construímos empresas con alma, marcas e proxectos con raíces. Porque a lingua galega é forza do presente e garantía do futuro.